Ola, que tal? Moi boa tarde, señoras e señores, benvidas e benvidos a este espazo informativo da Televisión Municipal no que imos facer un percorrido pola actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Hoxe, xoves 24 de xullo, e comezamos falando de industria, porque cada vez son máis as empresas estranxeiras que buscan implantarse nas Pontes para desenvolver a súa actividade industrial na nosa comunidade. O Concello das Pontes está a consolidarse como un dos principais destinos para a inversión de empresas norteamericanas en Galicia. Así, nos últimos 3 anos, 3 compañías pertencentes aos sectores da enerxía eólica, a metalurxia e o mundo do motor afincáronse na nosa vila, o que supuxo a creación de 300 empregos. En relación a este tema, o alcalde das Pontes apunta que ser o lugar no que se concentra o maior número de investimentos de capital norteamericano en Galicia evidencia o potencial empresarial das Pontes. En verbas de Valentín González Formoso, estas empresas supoñen un impulso clave para a creación de emprego estable e de calidade, e tamén son dinamizadoras da economía local. Neste senso, o primeiro DIL reivindicou o traballo coordinado e na mesma liña de todas as administracións para traer novas iniciativas e investimentos para o territorio que permitan un desenvolvemento sostible da comarca e que contribúan ao benestar das familias pontesas. Así as cousas, dende 2022, en Penapurreira puxéronse en marcha a factoría Invenergy, empresa líder mundial no sector da enerxía eólica, con 2.600 empregados en todo o mundo, 300 deles en Galicia. Ali de Steel International, con sede en Florida, que fixo do seu centro das Pontes a base para a Europa da compañía dedicada á fabricación de estruturas metálicas para construccións e que conta con 120 empregados na vila. E finalmente a californiana Copar USA, afincada en Penapurreira, que se dedica a subasta de vehículos e que opera en 11 países, con 270 instalacións a nivel internacional. E se falamos de actualidade do Concello das Pontes, non podemos esquecer as festas do Carme que recén remataron e este ano resultaron un pouco pasadas por auga. Música, emoción, baile, fervor, paixón, cor, sorrisos, ledicia, algarabía, algunha que outra excepción e chuvia, moita chuvia. Ese foi o escenario no que ao longo dos 4 días das festas do Carme se desenvolvía o programa deseñado pola Concellería de Cultura para desfrute de grandes e pequenos. 96 horas de programación intensa na que conviviron actos institucionais de sempre, como o tradicional pregón, coas verbenas máis movidas, os pasarrúas de toda a vida, as accidentadas citas litúrxicas, os espectáculos folclóricos internacionais e, por suposto, os sons típicos dos cachivaches eléctricos para nenos e nenas de todas as idades. E que dende os xardíns do Campo da Feira, a Praza do Carme, do Auditorio Municipal a Lobi, a Rúa 8 de Marzo ou nas avenidas da Coruña ou Ferrol, foi posible desfrutar das actividades protagonistas destas 4 xornadas de festa patronal. Iso sí, co parauga sempre baixo o brazo. E que, male que non houbo medo á chuvia, sí que esta foi a indesexable compañeira destas 4 xornadas destas festas. Chuvia a marxe, nestes días víase que as Pontes tiña vida en cada recuncho e que, sobre todo durante a fin de semana, notábase o regreso á vila daqueles veciños que malia non residir aquí aproveitaban para regresar á casa polo Carme. Tamén outros visitantes de outros concellos se animaron a participar da festa e, por suposto, os pontes e pontesas de sempre non quedaron na casa, porque as Pontes nestes días de xullo é un destino máxico do que paga a pena desfrutar. En resumo, 4 xornadas nas que a chuvia quixo facer das súas e lograba ata suspender a tradicional procesión nocturna do sábado, pero que non restou ningún ápice das ganas de veciños e visitantes de desfrutar dunha das mellores festas de toda Galicia e ollo, porque aínda nos queda por diante a nosa festa nacional e para a que toca irse preparando. Unhas festas do Carme que comezaban o pasado venres 18 de xullo e, como lles comentábamos, pasadas por auga, o que fixo que se trasladara o pregón a cargo da Escola Municipal de Baile ao Auditorio Municipal Cine a Lobi. Co mellor dos ritmos, bailando e damando boa música. Así arrincaban oficialmente as festas do Carme 2025, damando o tradicional pregón e que a chuvia obrigaba a trasladar ao Auditorio Municipal a Lobi. Iso sí, a convocatoria non perde un ápice do seu atractivo e abríase damando os sons da música negra de todas as décadas co grupo Black, formado por Iria Mejuto e Richie Rozas, que volvían demostrar sobre un escenario xa coñecido para eles o ben que se lles dá iso de readaptar éxitos de Amy Winehouse, Beyoncé ou Ray Charles. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Oh, woman, don't trick us on me. You are the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, you got to buy my things and go. That's fine. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more.
Tras a actuación do grupo coruñés subían aos escenarios protagonistas do acto, co alcalde Valentín González Formoso e a edil Lorena Tenreiro á fronte. Con eles os integrantes da Escola de Baile Moderno, as mestras Carmen Bo e Natalia Fraga, a exmestra Silvia Lamas, as creativas Isa O'Connor e Carolina Díguele e os alumnos Antón de la Fuente, Nora Romero, Ana Formoso e Xavi Bellas, e que serviron como pequena representación dos máis de 200 alumnos e alumnas que cada ano se poñen ás ordes do coreógrafo Jaime Pablo Díaz para desfrutar da danza en todos os seus sentidos. O bailarín ferrolán non puido estar o venres nas Pontes por compromisos profesionais, pero quixo agradecer a implicación de todos os que fan posible que tras máis de 20 anos de andaina a Escola das Pontes sexa xa todo un referente na provincia e unha das máis queridas do municipio. Precisamente este respaldo e agarimo da veciñanza tamén era compartido polo alcalde. No seu discurso, Valentín González Formoso apuntaba a relevancia non só a nivel de alumnado desta escola, senón tamén o seu gran valor como referente cultural da vila, que se suma a outras entidades como o Conservatorio ou a Banda Cultural Recreativa das Pontes, institucións das que o primeiro edil se enorgulleceu como parte da base cultural das Pontes. A creación desta escola foi importante, pero se cabe foi ainda máis a incorporación do seu director no ano 2009, Jaime Pablo, da man dunha enamorada e impulsora desta disciplina como foi a Concelleira de Cultura, Eva Conde. Este bailarín, creador da compañía Nova Galega de Danza, dende onde desenrola un singular discurso que encontra a súa esencia na búsqueda e investigación da danza tradicional do noso país, reinventando e desembocando nun lenguaxe contemporáneo de marcado carácter galego. Con el, con Jaime, se incorpora non só un gran bailarín, un director artístico ou un coreógrafo, senón, sobre todo, se incorpora unha gran persoa, capaz de motivar a centos de persoas de todas as idades e circunstancias que deron o paso un día de incorporarse á escola e á danza moderna e de vincularse para toda a vida a ela. Pero é de resaltar e de valorar que non só se vincularon elas, senón todos nós, pois un exército de fiéis esperamos cada ano con ansia que pase o tempo que transcurre dende a última actuación ata a seguinte, para seguir sorprendéndonos coas súas creacións. A Escola de Danza Moderna é unha das escolas municipais, xunto coa Escola de Música Tradicional e a Escola de Baile Galego das Pontes, ademais da Escola da Banda Municipal, que nos fan sentir orgullosos e orgullosas como pobo da cultura que somos, onde todas as disciplinas teñen representación, onde a oferta cultural é equiparable a de moitas cidades, onde a música, pero tamén o teatro, as corais polifónicas, a música clásica, a poesía, teñen o seu espazo garantido, o seu protagonismo e, sobre todo, o cariño da xente. Somos a vila da música, probablemente porque contamos cun conservatorio municipal de música que supón un enorme esforzo para unha vila pequena como as Pontes, sendo o único existente en toda a comarca de carácter municipal, pero que defendemos como seña de identidade propia e moi nosa. Por iso, en nome de todos os veciños e veciñas, quero trasladar o maior dos agradecementos a todos e a todas aquelas que participaron e participan no sostenimento de todo o mundo cultural da nosa vila, as entidades, grupos e asociacións culturais, as súas directivas, aos profesores e alumnos das escolas do conservatorio, as familias que o sustentan todo e, sobre todo, a quenes enchedes o lobby ou a Casa do Peso cada vez que sodes convocados. Tamén puidemos escoitar a exmestra e agora alumna Silvia Lamas, que en 2003 aceptaba o reto de poñerse á fronte das clases, e a unha das docentes actuais, Carmen Bo. As dúas agradeceron este recoñecemento e aproveitaron a súa intervención para reivindicar o papel desta escola e do seu bo facer cada ano, ademais da evolución que estivo a sufrir curso tras curso, sobre todo coa incorporación de máis nenos e homes a esta disciplina. Ter a oportunidade de que o teu pobo se brinde esta posibilidade é moi satisfactorio. Seguir bailando e disfrutando cun grupo maravilloso de persoas que co tempo se foi convertindo nunha gran familia, para mí é o esencial. E mirade que familia, que ata as increíbles profes actuais, Carmen e Natalia, xa foron alumnas da escola cando eran ben pequenas. Xa, por último, expresar o meu agradecemento ao Concello das Pontes e a Lorena Tenreiro, Concelleira de Cultura, por invitarme ao pregón das festas do Carme a Fraga 2025, xa que para min é unha honra estar aquí con todos e todas vos, e poder compartir estes momentos, non só como pontesa, senón tamén como alumna da Escola de Baile Moderno das Pontes. Moitas grazas e non descansades de bailar. Que non só
debería ser un orgullo para nós mesmas que dúas persoas formadas aquí, nesta escola, señan agora quen esteñan impartindo as clases, non? Creo que debería ser tamén un orgullo pois, para a escola e mesmo para o Concello. E por que non, pois tamén un reflexo pois, para todo o alumnado que está e que estará nestas aulas. Ademais, que non só é o noso caso, esta escola leva xa un percorrido e un traballo feito que resultan que haxa persoas xa que forman parte do alumnado que comezan a nutrir tamén a escola, non? E a facela grande, pois, como é o caso de Isa, Carol, ou outra xente que sempre está para axudarnos, non? Como este ano, pois, Elvira. Eu, como Natalia, e como moitas outras alumnas que ainda seguimos aquí, pasamos os primeiros anos nesta escola da man de Silvia. Con ela comezamos a aprender a bailar, o que era facer unha coreografía, o que era subirse aquí diante de moita xente, e o que era formar parte dun grupo, non? Creo que podo falar por moitas cando digo que foi ela que nos enganchou de alguma maneira a mundo da danza. Ela conseguiu motivarnos a moitas e comezou a encher de espectadores e espectadoras este teatro nos nosos festivais. Despois, nesta outra etapa, xa da man de Jaime, creo que ele recolleu pois, ese traballo e esa ilusión que xa había nesta escola e complementouno con algo que hoxe caracteriza pois todo o que facemos, non? O traballo desde as artes escénicas. Como digo, creo que algo que define a escola, porque creo que poucos concellos poden contar con a escola municipal con un nivel de produción como temos aquí, e que de novo teño que mencionar a Isa e a Carol, porque sen elas nin vestuarios, nin maquillaxes, nin escenografía, nin nada sería. Penso que isto é algo que non só pon en valor a escola, senón que a propia escola pon en valor este traballo, non? O traballo dentro das artes escénicas e dentro das industrias culturais. No final, o traballo que facemos para unha estrea dun fin de curso dista pouco do traballo que se fai nunha compañía de danza para estrear calquer peza. Que pasa que igual en vez de mover 20, pois movemos 200 persoas, pero o método é o mesmo. Tamén quero pensar que pouco a pouco esta sociedade pontesa que nos acompaña cada vez que nos subimos a este escenario pois é cada vez tamén máis consciente de todo o que implica subirse aquí, de todo o traballo que hai detrás, que ás veces é invisible ou pouco valorado. Por suposto, tamén houbo tempo para os agasallos, neste caso cun cadro conmemorativo desta xornada para os homenaxeados, e como non podía ser outro xeito, tocaba rematar bailando. Así o ritmo de Billie Eilish e dos Mumford & Sons, todo o lobby foi tomado por bailaríns de todas as idades que non puideron poñer mellor punto de inicio ás festas patronais. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you. Oh, please, I do what I want when I'm wanting through my soul. So cynical. So you're a tough guy, like you're really rough guy. Just can't get enough guy. Just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh.
pretty glad that you're alone. You said she's scared of me? I mean, I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Non nos abandonaba o mal tempo ao longo destes días que duraron as festas do Carme das Pontes neste 2025, que fixo que se desluciran algunha das actividades programadas como as procesións ou a alfombra floral. A chuvia non respetou a nosa patroa e converteuse na protagonista involuntaria da noite do pasado sábado. E que a mala climatoloxía obrigaba que o equipo pastoral de Santa María das Pontes optase por suspender a tradicional procesión nocturna nas que as imaxes da Virxe do Carme de María Magdalena percorren o centro urbano ata chegar á igrexa parroquial para ali pasar a noite. Non houbo tregua, aínda que ata os últimos minutos se confiaba en que a chuvia podería dar un respiro, pero finalmente, porteadores, camareiras da Virxe, autoridades locais e, por suposto, veciños e veciñas, viron como se cumprían as prediccións e as intensas chuvias obrigaban a deixar no seu santuario a Virxe. Os integrantes da banda cultural recreativa e da banda de música tradicional e tamén da agrupación coral Entre esas Pontes recolleron instrumentos e emprenderon regreso aos seus fogares ante a suspensión do momento de fervor relixioso máis importante do ano para ponteses e pontesas, e que co desgusto non puideron ver este ano a súa patroa percorrer as rúas do centro. Iso sí, male as nubes negras e incesante chuvia, veciños e veciñas sí que puderon desfrutar do espectáculo pirotécnico programado para esta noite, en o que os foguetes de cores, as bombas de palenque e as figuras lumínicas de todos os tipos iluminaron a escura noite pontesa. Non foi posible desfrutar do Paseo da Virxe ante o seu pobo sábado, pero si o domingo, porque finalmente optouse por realizar unha dobre procesión. Así, ás 11 da mañá, a Virxe do Carme e María Magdalena baixaban ata a igrexa parroquial e desta vez sí, escoltadas polas súas camareiras, porteadores, autoridades locais e veciños e veciñas. E xa tras a misa de 12, volvían repetir percorrido, pero a inversa. Tras algo máis de media hora, alcanzábase a Praza do Carme, onde, como é habitual, agardaba a alfombra floral e que un grupo de veciños e veciñas coas concelleras Luna Tenreiro e Elena López á cabeza realizaron durante a madrugada, seguindo o deseño da artista Laura de Cibreiro, autora tamén do cartel anunciador das festas deste ano. Para este 2025, optábase por unha composición ateigada de área de cores, pousos de café e hortensias, que daban vida a unha composición baseada na natureza, neste caso nas follas de carballo e nas súas landras que podemos atopar na Fraga, e tamén na lúa e nas flores que serven como homenaxe á patroa do Día do Carme. Tras a tradicional bendición, ambas as dúas imaxes regresaban ao Templo do Carme ata o luns mesmo, xornada na que tivo lugar a misa de Santa María Magdalena, coa que se pecharon os actos litúrxicos en homenaxe á patroa. Pero as inclemencias meteorolóxicas non impediron que as festas do Carme comezaran por todo alto, porque tralo pregón poidemos gozar do maravilloso espectáculo do tributo a Mecano con Hijo de la Luna. Un dos pratos fortes da fin de semana chegaba da man da música e que a Concellería de Cultura xa ten por costume sorprender na primeira noite grande das festas con algún concerto ou actuación que logra reunir a moitísimo público na Rúa 8 de Marzo. Nesta ocasión foi da man dunha homenaxe por todo o alto a un dos tríos da música pop nacional con máis éxitos e discos vendidos de toda a historia como é Mecano. E Catas Pontes se desplazaba a banda Hija de la Luna para dar vida un tras doutro a todos os éxitos da formación liderada por Ana Torroja e os irmáns Cano e por riba cunha estética e vestiario idéntico o empregado pola banda madrileña. Non faltaron Entufiéstame Colé, Cruz de Navajas, Hoy no me pude levantar, Los amantes, Mujer contra mujer, Eugenio Salvador Ladí ou La fuerza del destino, un éxito tras outro que un público entregado non deixou de tararear, incluso baixo a intensa chuvia que tampouco se quixo perder o recital. No de ser esclavo, no lo trago, me tiene frito, tocaba son las tierras del maldito señorito, los compañeros piensan igual, hay un
Como colofón, un barco a Venus co que a vogalista Robin Torres despedía a súa actuación en Terras Pontesas e con sorpresa, porque unha das persoas do público por sorteo puido compartir tempo coa banda xa tras a súa actuación, e de seguro con instantáneas para lembrar este regreso aos sons máis populares daqueles 80 e 90. Como no me satisfizo la experiencia sexual, se me inflaron los motores, me convertí en huracán y unas 3 o 4 vueltas y a la quinta me cansé. Este cuarto es muy pequeño para las cosas que sueño. Soñé por un momento que era aire, oxígeno, nitrógeno y amor, sin forma definida, ni color. Fui aire volador. Y lo siento por mi novia y el cartel que me cargué. Me escapé por la ventana y en picado me lancé, pero tuve mala suerte y cuando iba a remontar me volvió otra vez humano. No faltes al funeral. Soñé por un momento que era aire, oxígeno, nitrógeno y amor, sin forma definida, ni color. Fui aire volador. E, por suposto, como xa é habitual dentro da programación cultural das Festas do Carme aquí no Concello das Pontes, non podía faltar a música tradicional a cargo das agrupacións locais. A música sempre un dos pratos fortes das nosas festas e que as verbenas nocturnas na Praza do Carme destes días ou as sesións vermú foron do máis concorridas por parte de público de todas as cidades. Iso sí, se hai algo tradicional de verdade son os nosos grupos, os de ponteses e pontesas, que tamén sempre teñen o seu lugar especial durante estes días de festeixos. Con pasarrúas ou actuacións de todo tipo, os nosos artistas tamén son parte fundamental da programación destes 4 días de festa. O sábado, a xornada rincaba non con novo tempo, pero sí co ritmo dende os primeiros compases da mañá e todo grazas aos grupos tradicionais a Xóuxere e Feroces da Calgueira, que non deixaron rúa do centro urbano sen percorrer para amenizar a veciños e veciñas co son dos seus ritmos de toda a vida. E do sábado ao luns, porque nada mellor que romper a tranquilidade da mañá coas ferreñas das pandeiretas e o fol das gaitas na súa máxima potencia. Os responsables no Cómbaro e os Trevillas, que tamén amenizaron a xornada cos seus temas e que chegaron a prazas, barrios e rúas de todo o casco urbano.
Pero non todo foron caitas e tamborís, porque tamén a banda, malia que xa leva varias actuacións ás súas costas nestes días, entre certames e procesións, sumaba unha máis. Neste caso, cun concerto na xornada do sábado que afortunadamente se puido celebrar no escenario da Praza da América. Co mestre Daniel Novopena á cabeza, veciños e visitantes desfrutaron de pezas tradicionais como Madrecita María del Carmen e incluso algunhas xa interpretadas no Festival de Bandas da pasada semana como Paso Dobre Marcos Areán. E que as festas do Carme son música en todos e cada un dos recunchos da vila, de múltiples cores, estilos e un abano no que todos os gustos teñen o seu merecido lugar. E se falamos de música tradicional, non podemos esquecer unha das citas ineludibles dentro do programa das Festas do Carme, como é o Festival Folclórico Internacional. Bailaríns e músicos chegados dende Eslovaquia, Panamá, Angola, Valladolid e diferentes puntos da provincia da Coruña amosaron o pasado luns nas Pontes a riqueza cultural e artística dos seus países de orixe e do seu folclore, nunha nova edición do Festival Internacional de Folclore que reuniu a centos de veciños no pabillón polideportivo municipal. Convocatoria número 34 dunha cita na que os anfitrións volvían ser un ano máis os integrantes da banda de gaitas da Escola Municipal de Música Tradicional, baixo a dirección de Román Romero. Outro dos clásicos en representación de Galicia que non podía faltar no cartel da xornada foron os integrantes do grupo de danza tradicional Alxibeira, dependente do Padroado de Cultura de Narón, unha formación creada en 1986 e integrada por exalumnos das escolas de baile tradicional do Padroado naronés e de distintos entes do municipio.
Deixando atrás as fronteiras da comunidade galega, tamén foi posible visitar, sen sair do pabillón da Fraga, Castela e León, concretamente Valladolid, da man da formación de coros e danzas Castiella, que dende a súa fundación en 1972, en Cabezón de Pisuerga, xa levaron o folclore da provincia por diferentes puntos de todo o país. De feito, os 55 integrantes desta asociación presentaron ante o público pontés temas tradicionais recuperados por eles mesmos, como a entradilla, o pingar do maio, o fandango de Cabezón e ata varias seguidillas vallisoletanas. Dende o municipio eslovaco de Kapunsacán tamén podemos desfrutar do conxunto folclórico Kapusacán, fundado en 1987, e que da man do seu traballo foron quen de manter viva a tradición local con ata 3 seccións de danza e música que deron vida a diferentes danzas e cancións da rexión dos Arís. Os veciños ponteses tamén gozaron co grupo Jazzy Dance Estudio de Angola. Nada hai tan só un par de anos en os que as súas montaxes teñen como punto de partida as diferentes expresións culturais dos povos africanos.
Completaron o cartel deste ano o conxunto de proxecciones folclóricas Dora Pérez de Zárate, procedente de Villa de los Santos, en Panamá. Unha agrupación fundada en 2018 dedicada a difundir a cultura tradicional panameña cun repertorio de bailes folclóricos que integran influencias hispánicas, indígenas e africanas de todas as rexións do país. Remataba así unha cita convertida en todo un clásico dentro da programación das Festas do Carme e da Fraga. Unha nova edición do Festival Internacional de Folclore no que máis de 80 países amosaron ao longo dos últimos 34 anos a súa tradición folclórica. E como xa ven sendo habitual, o programa das festas inclúe actividades para todos os públicos, incluído os máis pequenos. Este ano, o Parque Infantil desenvolveuse case con toda normalidade, agás o derradeiro día que tivo que ser suspendido por mor da chuvia. A chuvia non só foi quen de deslucir procesións, concertos e verbenas. Tamén fixo das súas coas actividades para os máis pequenos da casa. E que tralo éxito de Parque Activo hai uns días, estas semanas actividades ideadas para os máis novos polo Departamento de Cultura non puideron gozar do éxito o que nos teñen acostumados precisamente pola mala climatoloxía. De feito, neste 2025, a intención da Consellería de Cultura era estender a 2 días o Parque Infantil e a Festa da Escuma cos seus hinchables e actividades, pero desgraciadamente tan só foi posible desfrutar na xornada do luns desta actividade xa que o martes a chuvia obrigaba a suspender a convocatoria. Iso sí, o luns na Praza da América, na Avenida da Coruña, moitos foron os nenos e nenas que se animaron a dar uns chimpos no castelo de Harry Potter, a desfrutar cos obstáculos da selva ou do vaivén, ou demostrar o seu equilibrio na tabla de surf, damando os hinchables instalados como xa é habitual pola empresa Galiocio. Como peche desta intensa xornada, novamente tocaba desfrutar da escuma, neste caso coa tradicional festa que tivo a Praza da América como escenario. No me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Pasan los días, los meses y no puedo olvidarte. No me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Pasan los días, los meses y no puedo olvidarte. No me he podido olvidar de ti, aún guardo los recuerdos dentro de mí. ¿Pa' qué digo que no? Sí, sí, si nunca he conocido a alguien así, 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 así de buena, así, así de loca. Si lo mueve no existe quien no te reconozca. Cuando esa se me viene pa' adelante no me pienso tirar pa' atrás. Te doy una media vuelta y despacito empieza a bajar. Subime la vara que das para más. Vos estás muy buena para hacer caridad. Borraste mi número del celular, te lo paso de vuelta porque te busqué por todo el baile pero no te encontré. Y sonó la canción que te dediqué y ahora me di cuenta que no. Amigo, deja de hacerte el duro. No me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Pasan los días, los meses y no puedo olvidarte. No me hago el duro, no me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Pasan los días, los meses y no puedo olvidarte. No me he podido olvidar
olvidar de ti. Aún guardo los recuerdos dentro de mí. ¿Pa' qué digo que no? Sí, sí, si nunca he conocido a alguien así, así, así. E hoxe 24 de xullo estáse celebrando o Festival da Fraga, unha das citas ineludibles para gozar da mellor música en galego. Vimos de sair dunhas incribles festas cargadas de actividades e moita marcha, como son as do Carme, e en menos dunha hora xa estaremos inmersos de novo na algarabía e na diversión da man dunha nova edición da Festa da Fraga. De feito, nestes momentos, pandillas de amigos e familias están xa a desfrutar dunha sabrosa cea baixo os seus carballos e baixo o ceo pontés, e que en uns minutos poderán incluso botar uns bailes da man dunha nova edición do Festival da Fraga, cun cartel de luxo deseñado para a ocasión da man do Departamento de Cultura. Así, das 10:30, os romeiros poderán bailar ao son do grupo pontés Nimbus, cos compostelán Saliá e coa gran sorpresa da noite, de Rapans, porque o grupo de Muros chega esta noite a nosa vila para presentar o seu último traballo, La Máquina del Buen Rollo. Como peche este certame musical nada mellor que un DJ, neste caso a Vila García Señora DJ, que prolongará a festa no Parque de Dona Rita ata ben entrada a madrugada. Unha proposta que segue na liña marcada o pasado ano polo departamento que dirixe o Lenreiro e que busca facer protagonista da festa a nosa lingua e a gran creatividade musical que temos en Galicia. Precisamente, unha aposta por facer da Fraga un espazo de encontro coa cultura galega, accesible para todos, que inclúa todo tipo de ritmos e por riba con formacións dunha gran calidade artística que non van deixar indiferentes romeiros que hoxe se animen a pasar a noite en terras pontesas. E xa para rematar estas festas por todo o alto, o 25 de xullo conclúen co Día Grande da Fraga, onde teremos música para todos os públicos. Poucas horas quedan xa para volver a escoitar os típicos cánticos da Festa da Fraga, Festa Nacional, ou a multitude de romeiros coreando as cancións máis pegadizas do ano, porque mañá teremos o Día Grande da Fraga. Como a cada 25 de xullo, a sesión vermú serán dos pratos fortes da xornada, neste caso cunha banda que repite a actuación tras o éxito do pasado ano. Falamos da Charanga Low Band, que volverá a amenizar dende a 1:30 da tarde a popular cita pontesa. Como a cada ano, as xelidas augas do río Ume agardan a entrada dos romeiros que, logo de refrescarse, desfrutarán na compañía de familiares e amigos das merendas do 25 de xullo. A festa está máis que garantida ata altas horas da madrugada. Así, ao longo da tarde, pequenos e maiores poderán moverse ao ritmo dos festicultores que percorrerán a Fraga dende as 7 da tarde cos seus movidos ritmos e xa a noite, dende as 10, a fin de festa será cousa da Orquestra Los Españoles, que pecharán oficialmente as festas do Carme da Fraga de 2025. E cambiando de asunto, propoñémoslles unha alternativa de ocio diferente para que poidan visitar no local da Asociación de Veciños da Madalena unha exposición de maquetas a cargo do veciño das Pontes Manolo Barro. A Asociación de Veciños da Madalena conta entre as súas paredes cun novo tesouro, porque ese é o único calificativo que se lle pode dar á fermosa colección de maquetas do Pontés Manolo Barro e que xa podemos visitar neste local de xeito totalmente gratuito. A mostra había pasado luns as súas portas ao público, unha inauguración que non se quixeron perder o alcalde Valentín González Formoso e a edil de Turismo Elena López. Os dous aproveitaron a ocasión para desfrutar desta mostra que inclúe avionetas, maquinaria agrícola, barcos, motocicletas, camións e moitas outras reproduccións, todas elaboradas polo propio Barro. De feito, o primeiro dile a concelleira aproveitaban a ocasión para felicitar persoalmente ao autor pola minuciosidade, paciencia e dedicación dun traballo que aseguraron que está feito con paixón ao longo dos anos. É que o alcalde apuntaba o gran compromiso de Barro con esta actividade, ademais da súa xenerosidade, o que supón o compartir este traballo co público e contribúe neste caso a poñer en valor a creatividade e a paixón que moitos veciños e veciñas adican ás súas afeccións. Pontes e pontesas xa poden desfrutar desta colección gratuitamente entre as 4 e as 9 da noite con tan só telefonar ao 609 269 421. A Semade, o seu artífice, conta tamén cunha exposición permanente, neste caso na Escola de Sá, integrada por 70 maquetas dos equipos e enxeños empregados na extracción de carbón na vila, e que neste caso se pode visitar previa cita no teléfono 981 45 31 16.
E antes de rematar, imos con información deportiva, porque esta fin de semana o Circuito das Pontes acolle unha nova proba puntuable para o Campeonato Galego de Karting. O Bruar dos Motores volve a protagonizar a actualidade deportiva da fin de semana porque dende a mañá e ata o domingo o Circuito de Velocidade das Pontes acollera nova cita puntuable para o Campeonato Xunta de Galicia de Karting, a segunda xa da tempada coa nosa vila como escenario. Preto un cento de pilotos das categorías Rookie, Junior, IRT, Senior, KZ, Mini e Pre-Rookie pasarán pola nosa vila durante estes 3 días de competición que arrincarán mañá damando os primeiros adestramentos libres entre as 12 e as 6:30 da tarde. Xa o sábado temos tamén adestramentos libres ata as 2 da tarde e dende as 2:15 disputaranse as dúas carreiras puntuables na categoría pre-rookie con dúas mangas de 5 voltas cada unha e que están marcadas para as 2:15 e para as 3:25. A entrega de medallas desta proba dará comezo ás 3:10 e xa ao seu remate teremos nova sesión de adestramentos para o resto de categorías e de cara á xornada do domingo. De feito, o día 27 teremos a primeira hora da mañá os adestramentos oficiais, que arrincarán ás 9:15, seguidamente comezarán ás 10:20 os adestramentos cronometrados e ás 12:10 arrincarán as carreiras puntuables coas probas de IRT, Junior, Senior, KZ, Mini e Rookies. Tras esta primeira manga, dará comezo a segunda manga puntuable, neste caso a media da tarde, e para as 3:30 pecharase a xornada, neste caso, da man da entrega de trofeos. Ben, pois isto foi todo pola nosa parte. Ata aquí o que deu de sí a actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Nos marchamos xa, pero lembren que se queren seguir informados poden sintonizar de luns a venres contra a 1:30 da tarde no 107.5 da FM o espazo informativo de Radio Eume As Pontes Hoxe. A televisión municipal volverá no mes de setembro despois dunhas merecidas vacacións. Eu aproveito a ocasión que me brinda este espazo para despedirme de toda a veciñanza pontesa e agradecerlles o trato recibido por todos os veciños e veciñas da vila que me acolleron tamén dende o primeiro día que cheguei aquí alá por novembro de 2023. Desexolles de corazón que teñan unhas felices vacacións e unha feliz vida. Marcho, que teño que marchar.